Hola de novo. Continuando con esta serie de vídeos dedicados ás probas, imos falar hoxe das preguntas de opción múltiple. Imos ver como crealas e como configuralas, porque son as preguntas máis amplamente utilizadas nos cuestionarios, fundamentalmente nos exames, de acordo? Pois imos logo a crear unhas cantas preguntiñas. Imos, como sempre, no bloque de administración ao banco de preguntas, de acordo? Facemos clic nel e escollemos a categoría onde imos creala, por exemplo, categoría exame, podemos escoller unha subcategoría. Logo podemos cambiar facilmente de categoría, vale? Cambiar de categoría as preguntas é realmente fácil. Podemos facer, de feito, desde aquí, podemos coller, por exemplo, estas tres preguntas, por exemplo, e movelas a unha categoría distinta, como pode ser a categoría tema 3, por exemplo, xa que temos aquí, vale? Vedes que rapidamente se fai, xa teríamos as tres aí. En calquera caso, cando creemos a pregunta, podemos escoller ali tamén a categoría, vale? Imos crear logo unha nova pregunta, escollemos unha pregunta de escolla múltiple, porque neste vídeo ímonos centrar nelas. Damos a engadir, e aquí temos o primeiro, xa que podemos escoller a categoría, por exemplo. De acordo? Imos escoller, por exemplo, a categoría tema 1. Damos un nome á pregunta. Este nome é un nome que ten que ser importante para nós, porque cando vexamos a lista de preguntas, pois ten que ser identificativo da pregunta para nós. De acordo? Por exemplo, capital de Francia. Eu vou facer esta pregunta. A pregunta é cal é, aquí dio o texto da pregunta, que é obrigatorio, lóxicamente, cal é a capital de Francia, e a continuación indicamos as distintas opcións de resposta. Deixamos a puntuación predeterminada en 1, sempre, non vale a pena tocarlle a isto, porque logo se queremos cambiar a puntuación da pregunta, cando configuremos o test, podemos facelo ali, deixámola en 1, non ten sentido cambiarlo. Vale? Aquí iría o apartado de realimentación xeral. De acordo? Se queremos dar unha realimentación xeral, é dicir, unha resposta global ao que é toda a pregunta e a opción de resposta correcta, poderíamoslo facer aquí, de acordo? Entón aquí poñemos realimentación xeral da pregunta, vale? Ahora, aquí debemos escoller se queremos unha única resposta correcta ou varias, vale? Se queremos unha única resposta correcta, amosarános un selector tipo redondeliño, e se poñemos que múltiples respostas son permitidas, o selector que se nos amose na proba será un cuadradiño. De acordo? Neste caso vamos a escoller unha única resposta. Por defecto deixamos activado varias respostas porque en xeral desexaremos que así sexa. E numeraremos as escollas, que podemos escoller se queremos en romanos, números, en mayúsculas, minúsculas, en numeración, etc. Deixámoslo por defecto. Imos agora a crear o que serían as distintas opcións. Vedes que nas opcións da resposta pois temos un cuadrado de texto normal, vale? No que poderíamos engadir calquera, incluso imaxes ou vídeos ou o que desexásemos, ou audios, calquera cosa. Imos a, neste caso, como preguntamos pola capital de Francia, pois non temos moitas opcións. Poñemos, por exemplo, primeiro a correcta, ainda que non é necesaria, de acordo? E damoslle a puntuación total neste caso. Ben, o criterio esencial, básico, que hai que ter en conta sempre a hora de asignar cualificacións é que a suma das cualificacións sempre nos dé 0. Que quere decir isto? Que se teño unha resposta, voulle dar o 100% á correcta e repartir un menos 100% entre as incorrectas. Se, por exemplo, poño 3 incorrectas e aquí poño Madrid, aquí poño Roma e aquí poño Londres, como teño 3 incorrectas e teño que asignar o menos 100% restante a elas, pois darei a cada unha delas un menos 33%, de acordo? Se tivera 4, pois poñería un menos 25%, de acordo? Ben, aquí non sei que pasou aquí, que non se me amosa. Vale, si estaría aquí amosado. Madrid, poñemos menos 33%.
e a este de aquí poñemos tamén outro menos 33%. Correcto? Se tuviéramos varias respostas correctas, bueno, neste caso non sería, por exemplo, dúas correctas e dúas incorrectas, pois daríamos de 50% ás dúas correctas e menos 50% ás dúas incorrectas. Por que se fai isto? Pois para evitar o que se chama o denominado efecto aleatorio, efecto do azar. Deste xeito, se sempre o facemos así, un alumno que cubra o cuestionario ao azar, en media obterá unha nota, bueno, en media obterá un 0, a nosa nota será aproximadamente 0. Ben, podemos engadir realimentación a cada unha das preguntas. Por exemplo, París, pois podemos dicir efectivamente París, todo o que sería, vale? E incorrecta, pois no, esta é a capital de España. Como vedes, podemos dar unha realimentación específica para cada unha das opcións de resposta. Esta é a capital de Italia, de acordo? Podemos dar unha realimentación xeral de resposta aquí. Que tipo de realimentación utilizar? O que sí é claro é que debemos empregar sempre algún tipo de realimentación, vale? O alumno necesita, sobre todo cando se trata de cuestionarios formativos, que é no que estamos, o alumno necesita saber por que as respostas son correctas e por que non son incorrectas. Haberá preguntas que encaixe ben ter aquí unha realimentación xeral, é suficiente, outras onde ten máis sentido probablemente pois engadir unha realimentación específica, e outro caso onde podemos empregar as dúas, non hai ningún problema, vale? Esta é a capital de Inglaterra, vale. Deste xeito teríamos coberto que serían as distintas escollas. Se necesitásemos algunha máis, pois daríamos de aquí máis escollas e teríamos pois todas as que quixésemos. Normalmente o recomendable, vale, para exames ou cuestionarios é 4 ou 5 opcións, vale? E en xeral non se recomenda, e non é recomendable desde o punto de vista pedagóxico, incluir entre as opcións de resposta nin que todas son verdadeiras nin que todas son falsas. Eu recomendo non empregalo, de acordo? Porque en xeral fai que o alumno se dedique a buscar se algunha das distintas opcións ten algún detalliño que escapa, e en xeral crea certa ansiedade, vale? Entonces é preferible non empregar ese tipo de respostas de todos verdadeiros ou todas falsas. Ademais, se vamos barallar as respostas, en xeral queda mal que aparezca de primeira todas son falsas, este tipo de cousas. Eu recomendo que non fagamos. Seguimos vendo este formulario de creación da pregunta. Logo ven comentario combinado. Isto simplemente é comentarios que aparecerían adicionalmente, vale? No caso de que a resposta sea correcta, no caso de que sexa parcialmente incorrecta e no caso de que sexa totalmente incorrecta. Vale, este tipo de mensaxes que podemos deixalos os predefinidos, podemos cambiarlos se queremos, van a aparecer xa por defecto, de acordo? Entón, non debemos incluir entre a nosa realimentación a resposta é correcta, porque senón vai aparecer dúas veces, de acordo? Ademais da realimentación que poñamos na específica e na realimentación xeral, tamén vai aparecer este comentario combinado, que podemos borrar, por suposto, podemos eliminarlo, pero en xeral é un comentario por defecto que vai aparecer sempre. Fixadevos que se aquí marcamos varias respostas permitidas, vale? Ainda que teñamos unha sola, poderíamos facelo. Nese caso, podemos aquí marcar se lle indicamos ao alumno ao finalizar a pregunta ou intento cales serían o número de respostas correctas, por se o quixera reintentar. Isto vai depender tamén do obxectivo do cuestionario. E logo temos aquí outra sección que é a sección de intentos múltiples. Esta sección realmente, como veremos cando falemos da configuración da proba, só ten sentido en algúns tipos de cuestionarios, naqueles tipos de cuestionarios donde se permite que haxa varios intentos para acertar, de acordo? Normalmente, por exemplo, nos exames, o alumno só ten un intento para responder, pero en cuestionarios de autoavaliación ou de práctica, pois podemos permitir que o alumno, despois de respostar, poida intentar varias veces unha mesma pregunta. Nese caso, nese tipo de test, do cual xa te digo, falaremos cando
cando tratemos o tema da configuración das probas, nese caso concreto é onde ten sentido os intentos múltiples, vale? Fixadevos que aquí configuraríamos a penalización por cada intento, podemos decidir que non se penaliza, ou podemos decidir que se penaliza 100%, ou 10%, ou que desexemos, vale? Cantos intentos vamos a poder ter? Bueno, pois depende do número de pistas que engadamos, vale? O número de intentos vai a ser igual ao número de pistas máis un, de acordo? Vedes que como mínimo temos 3, por lo tanto, porque sempre aparecen estas dúas. Podemos engadir máis, vale? Podemos tamén deixar a pista en blanco, simplemente engadindo un espacio e nada máis, ou podemos dar unha pista acerca de cal podería ser a resposta correcta. E por último, no caso de que pode haber varias respostas correctas, se aquí arriba marcamos varias respostas permitidas, nese caso tamén poderíamos aquí indicar para cada unha dos intentos se, pois, por exemplo, despexamos as respostas incorrectas ou amosamos o número de respostas correctas, vale? Digamos que sería unha forma de seguir dando pistas, de acordo? Ben, guardamos, bueno, e logo tamén podemos engadir, olvidábame, etiquetas, calquera tipo de etiquetas, es decir, además de empregar categorías, podemos engadir etiquetas sobre temas, contidos, por exemplo, aquí podríamos chamar de esto crear a etiqueta capitales, vale? Guardamos os cambios e aparecería xa no banco esa resposta, esa recién creada. Imos a ver simplemente outro tipo de, rapidamente, outro tipo de pregunta que tamén é de escolla múltiple, pero neste caso é unha múltiple calculada. Eso quere decir que entre as distintas opcións, en vez de poñer texto ou calquer outro tipo de contido, vamos a poñer fórmulas, vamos a poñer unha expresión, vale? Vamos a facer unha, de acordo? Vamos a chamarlle, por exemplo, área do rectángulo, vale? Unha moi tontería, porque é moi fácil, porque é unha expresión bastante coñecida. Vou copiar, porque eu teño por aquí xa este texto, de acordo? E explicámoslo rapidamente, vale? Copiamos. Fixadevos que a pregunta é calcula a área dun rectángulo de lados e a hora de escribir variables poñémolas entre chaves de lados A e B. O que vai ocurrir é que en cada unha das realizacións, cada vez que se xenera unha pregunta, o sistema Moodle o que vai a facer é dar un valor aleatorio para A e B. Agora vamos a ver como se xenera, de acordo? Entonces, todo o demais non cambiaría absolutamente nada, simplemente cambiaría que aquí vamos a poñer opcións e poñémoslo desta maneira, vale? Ponse un igual, vale? Vou a copiar tamén porque así aproveito xa as expresións. Agora acabo en vez de escribilas, xa vedes como é, vale? Poñemos un chave igual e a expresión correcta, vale? Ou, bueno, neste caso correcta porque decidimos que aquí vamos a dar o 100%, vale? Como se presentaría a resposta? Pois podemos poñer que se presente con decimais ou con cifras significativas, por exemplo, vámoslo deixar así, de acordo? A segunda opción, vamos a variar un pouco, unha incorrecta, por exemplo, A entre B. En este caso, poñemos que sería menos 33, porque vamos a poñer 3 incorrectas, vale? Outra podería ser, pois, A máis B, de acordo, tamén incorrecta, vale? Vedes que a idea é que as opcións múltiples son expresións, unha das cales sería a correcta e outra a incorrecta. O alumno que vería, obviamente, son expresións numéricas, vale? E aquí vamos a poñer, pois, A máis 2 veces B, ou algo así, vale? De acordo, que tamén sería incorrecta. Unha vez guardamos, todo o demais sería exactamente igual, comentario combinado, intentos múltiples, etiquetas, non cambia nada. Agora guardamos os cambios e agora aquí ven un pouquiño donde vamos a xerar os valores aleatoriamente, vale? Entonces, aquí podemos poñer que se vai a usar un novo conxunto, escollemos un novo conxunto de datos compartido, vale? Para os valores A e B. E deixamos todo isto tal cual está. Non nos vamos a complicar con isto porque típicamente vamos a xerar datos para cada pregunta. Damos a página seguinte, de acordo? E aquí indicamos os valores para cada un dos comodíns. Para o comodín A, pois, por exemplo, poñemos que o valor mínimo sexa 1, o máximo 10, cantas posicións decimais vamos a empregar, distribución deixámola.
para o valor B, pois o mínimo e o máximo tamén 10, por exemplo, etc. E aquí facemos clic en forzar a rexeneración de todos os comodíns, de acordo? Dámoslle simplemente, ahora aquí, cantos vamos a engadir? Pois, por exemplo, 50 valores. Dámoslle engadir, vale? E automáticamente creou 50 valores, de acordo? Podemos amosar, vedes que pon un conxunto de 50 valores, podemos amosar varios, por exemplo, amósame 5, de acordo? E nos amosaría 5. E veríamos os resultados para cada un destes valores, vedes? Pois para A5,7 e para B7,2, pois o resultado sería este, e os demais cálculos. Damoslle a guardar os cambios e teríamos a pregunta resolta. Vedes aquí que se lle damos a vista previa, pois amosaríanos pois unha vista previa con resultados aleatorios. Se pechamos a previsualización e xeramos outro, pois amosará outro conxunto de valores distintos, 9,7, 5,7, etc. Ben, para rematar simplemente dicir que cando nos lle damos a unha pregunta de escolla múltiple calculada, cando lle damos a guardar, vedes que nos aparece a selección dos conxuntos de datos. Podemos empregar un conxunto de datos compartido, vale? Por exemplo, imaginadevos que queremos empregar un mismo conxunto de datos para varias preguntas, vale? De tal maneira que eu quero un A e un B, pero logo facer varias preguntas sobre ese mesmo A e ese mesmo B. Nese caso é cando ten sentido empregar un conxunto de datos compartidos. Senón o normal aquí vai a ser usar un novo conxunto de datos, vale? Aí é onde estaría un pouco a diferencia, vale? Bueno, pois, nada máis. Vémonos no seguinte vídeo onde falaremos de como configurar unha proba. Ata logo!